Este ano, a xa tradicional Gala da Gastronomía de Galicia, coa entrega dos premios gastronómicos Álvaro Cunqueiro, teñen unha novidade. Que este ano celebrarémola no Lalín Arena. Por primeira vez, unha vez que está aberto o Lalín Arena, primeiro celebrouse a Gala de Gastronomía, celebrouse no Auditorio Municipal. Pese ás dificultades económicas actuais, a gala, según o rexedor lalinense, terá unha dignidade aceptable como a todos os anos. O único problema é que é un ano de crisis. E polo tanto, dicía meu abuelo que pasou fame na posguerra e despois, cando de vello, eu era un rapaz e o médico lle quitou de comer o porco, que lle encantaba comer porco máis que a vaca, e quitoulle de comer porco por razones médicas. Entón decía el: coiró, agora que teño pan non teño dentes. E cando tiña os dentes ben afiados non tiña pan para rillalo. E a nós tamén pasa o mesmo. Agora que temos uns recintos fantásticos, agora temos pan, perdón, agora que temos dentes, agora cada non temos moito pan. En todo caso, a data fixada será a gala de televisión para o día 25 de febreiro no Lalín Arena.